Son uns 60 veciños e tan só 22 casas, pero Nadal en Cardecide, en Cuntis, ten un sabor diferente do resto de Galicia. Dende hai uns anos, os seus veciños decoran todas as casas da aldea con adornos e luces de todas as cores posibles. A idea xurdiu cando un veciño do lugar volveu da emigración en Suiza. Naquel país decorar as casas durante estas festas é unha tradición moi arraigada que co seu retorno tamén implantou en Cardecide. Despois de moitos preparativos e moitos días de traballo, o día da súa inauguración, os veciños reúnense para celebralo cunha chocolatada na que participa toda a aldea. Esa é precisamente a esencia do Nadal en Cardecide, todas as familias unidas creando comunidade. Toda a aldea veñen rapaces e todo, incluso veñen algunha xente de Cuntis, familiares. A aldea queda tan rechamante que mesmo hai xente que vai ata Cardecide facer turismo de Nadal. Sí, tamén. Curiosos que se acercan aquí a ver o alumbrado. O alumeado de Nadal en Cardecide acende todos os días con puntualidade ás 6:30 da tarde. Poderase visitar ata o Día de Reis.